Nos vindeiros comicios municipais do 28 de maio presentarase ás eleccións en Vilanova un novo partido que busca renovar a política da vila. Precisamente, ese obxectivo o leva no seu propio nome, Renova Vilanova. A formación liderada por José Juan Durán quere sacar a Vilanova do que consideran un marasmo. Un proxecto de cambio, un proxecto alternativo, un proxecto de futuro, con propostas, con ideas para sacar a Vilanova do que entendemos que é un marasmo desde o punto de vista da xestión económica, desde o punto de vista dos verquidos, bueno, de diferentes cuestións. A formación pretende renovar Vilanova centrándose en tres eixos fundamentais. O primeiro deles é mellorar a xestión económica. A xestión económica sea unha xestión rigurosa, sea unha xestión desde o punto de vista da fiscalidade máis suave en algúns aspectos, como pode ser o imposto de bens inmobles. A segunda proposta é aumentar os investimentos nas parroquias, para rachar coa diferencia que advirten que hai coa Vilanova do centro. Ballón, Tremoedo e András son a zona cero deste concello. É unha zona onde vive o 25% da poboación do municipio, que non é unha cuestión menor, e que carecen de servicios básicos elementais, que as infraestructuras viarias, as infraestructuras de comunicación deixan moito que desear. E a terceira gran proposta é a mellora da rede de saneamento para realizar a separación de pluviais e evitar as verteduras á ría da Arousa. Porque unha das grandes eivas do concello de Vilanova de Arousa, por a falta de xestión do goberno municipal, pois é os verquidos recurrentes e permanentes que experimenta o noso litoral, precisamente por non haberse renovado a rede xeral. O candidato de Renova Vilanova non quixo entrar en polémicas co Partido Popular. Dende o goberno local o cualificaron como un traidor á formación e á súa familia. José Juan Durán pide madurez política e que se fale de proxectos. Non ten ningún outro aditamento máis, nin componente máis, porque estamos falando en termos de madurez democrática, que é da aplicación a maioría das veciñas e dos veciños, que é do que debemos falar. As condicións, e os vínculos e outra serie de cuestións, evidentemente, quedan para a privacidade da vida das persoas, para o interior das súas casas. Renova Vilanova tamén presume dunha lista ampla e variada que representa a todas as cidades e parroquias do concello. Advirten que saen a gañar e que polo momento non pensan en posibles pactos con outras formacións.